Mondoñedo foi unha das 7 capitais do antigo Reino de Galicia. Xurdiu e medrou ao redor da catedral, o que é hoxe un dos seus maiores atractivos. A Catedral de Santo Martiño comezou a construírse no século XIII. Este impresionante monumento combina varios estilos. Só hai que fixarse na súa portada de estilo románico, o seu rosetón de trazos góticos e as súas torres barrocas. No seu interior podemos apreciar a espectacular bóveda de arcos apuntados. Temos que deternos contemplar as pinturas murais hispano-flamencas. Maior é obra de Fernando de Terán, de estilo rococó e de columnas neoclásicas.